Dúas décadas despois, o Centro de Talasoterapia de Vilanova comeza a facerse realidade. 19 años que este equipo de gobierno, que lleva unos pocos más, apostó por el Terrón como zona de esparcimiento y como zona de futuro para Vilanova. Os traballos para este novo complexo deportivo e acuático situado no Terrón xa están en marcha. A obra contempla a execución dunha edificación de tres plantas que estará dotada cun vaso de recreo e con outro de chapoteo, así como un ximnasio e sala multiusos. Es un nuevo concepto de piscina, digamos, porque no es una piscina, es un centro saludable que no es lo que estamos acostumbrados, pero creemos que va a marcar, por lo menos en esta zona y yo creo que en casi todo Galicia, un antes y un después. Esta primeira fase do Talaso está valorada en 1,8 millóns de euros, dos que a Deputación achega o 50%. Un proxecto que vai a ser unha referencia non só en Vilanova, senón que no conxunto da provincia, en Galicia, por todo o que implica. Falamos dun investimento nesta fase de 1,8 millóns de euros, donde a Diputación aporta o 50%. Turismo de Galicia aporta outro 50% desta parte do proxecto. A seguinte fase, a do percorrido termal, financiarase con fondos europeos Edil, cun millón de euros captado a través de Mar de Santiago. Eso es gestión, eso es colaborar distintas administraciones y distintos ayuntamientos dentro que es de Mar de Santiago, además de distintos signos políticos. O alcalde avanza ademais a renaturalización desta contorna. Es una fase que va a ir en paralelo con la piscina, hacer un gran parque, reforestar esta zona pública, o sea, hay una cosa que tiene que quedar clara: va a hacer falta aparcamiento, pero se puede aparcar debajo de árboles. Rexenerar esta zona, como se está a rexenerar e con proxectos deste calado, pois é un motivo de satisfacción. O presidente provincial aproveitou para lembrar que a colaboración da Deputación con Vilanova ao longo deste mandato en plans de cooperación ascende a 5,4 millóns de euros, incluindo a renovación do céspede de campos de fútbol ou a mellora de estradas como a de Baión.